Outros problemas por aí menos agradables tamén, a verdade, porque mirade, chega o bo tempo, xa sabedes, saímos máis con bicicletas e cada vez máis con patinetes, que os vemos estes días nas rúas. Moito cuidado porque saen máis os patinetes e aumentan os sinistros. Imos repasar a normativa dos patinetes porque ten unha normativa restrictiva que se cumprimos non ten por que pasar absolutamente nada, é un vehículo máis e seguro. Mirade, nun patinete só pode ir unha persoa, pola rúa vese de todo, só pode ir unha persoa e a poder ser con casco. Non pode superar esta velocidade, 25 km por hora. A trucaxe dos patinetes para que vayan a máis, que existe, pégase con multas de con multas de ata 500 euros. Hai que circular polo carril bici, nunca pola beirarrúa. Aí van os peóns e pode haber problemas. E, por suposto, nos patinetes, nin móvil, nin alcohol, nin auriculares, nin nada de nada. Porque, María, temos que falar unha vez máis que dun susto, por culpa dos patinetes. Sí, desde logo que sí, eses consellos que acabas de dar, esas recomendacións, son máis que importantes porque xa o estaredes vendo nas nosas vilas e nas nosas cidades cada vez é máis habitual atoparnos cun destes vehículos, pero claro, non todas as veces se conducen da maneira máis segura que deberíamos. Entón, claro, están provocando máis accidentes que nunca. Fixadevos, dous dos últimos ocorreron en moi pouquiños días e no mesmo lugar, en Vilagarcía de Arousa. Os veciños xa din que despois deses dous atropelos, tanto de bicicletas como de patinetes eléctricos, séntense máis que inseguros. Así que nós hoxe quixemos ir ata ali para saber que pode estar detrás de todos estes sinistros. Un patinete que atropellou a unha señora co seu can, iban paseando pola rúa, levounos por diante, a señora acabou perjudicada, tuvo lesións. Son infraccións administrativas, o que sí que non se pode facer é ir de dous, non se pode levar cascos nin auriculares, non se pode andar con móvil na man. Témonos que concienciar que é un vehículo, non é un xoguete, que é para desplazarse unha persona e non para andar xogando pola rúa. Moi boas, Cristóbal. Hola, boas. Vexo te dedicas máis no aparato. Sí, estou aquí a darlle. Que xente compra este tipo de patinetes? A verdad que todo tipo de xente. Teño clientes de 70 anos, clientes de 16... Son prácticos. O que pasa é que hai nos que utilizar con sentidiño, claro. Home, claro, como todo. Igual que os coches, igual que as motos e igual que os camións. Vehículo de mobilidade persoal, limitado a 25 km por hora. Este é un certificado que emite a DXT. E ahora os rapaces o que fan, compran isto, ve que lle corre pouco e deslimítanos. A ver, está vostede aquí nunha praza que hai pouco varios accidentes con patinetes e bicicletas. Como ve a cousa? Hai pouco que ainda colleron ali unha rapaciña. Eu creo que mal, aí vai un xa. Eu penso que debían de establecer un reglamento ou de meter pequenas calles para poder circular eses... Claro, aquí circulan pola praza, no medio da xente. Sí, por eso. Sempre hai meniños pequenos, hai xente así maior ou todo eso, dalle igual, pasan, a veces mete un susto a un que, en vez de correr hacia o lado, tiras encima del, non? Pensa que teria que haber a mellor máis vixiancia para controlalos un pouquiño máis? Eu creo que sí. Vixilan para andar nos coches, paseando nos coches a policía local, porque non veñen andando. Algúns son peligrosos, A veces vante sorteando, tanto vayas polo paseo como vayas pola calle. Eu penso que deberían de ter un carril para eles. Sí, como carril bici, pero para patinetes. Tiveche algún susto xa con este tipo de vehículos? Bueno, sí, sobre todo no coche, porque vai no coche e eses tamén non teñen respeto por nadie. O sea, que se meten e travesanlle por diante do coche, eso é o problema, que un día se hai un accidente, o culpable sempre é o do coche. Vexo que viñas en patinete, tú utilízalo habitualmente? Sí, habitualmente sí. E pensas que é seguro? Pues para mí sí. Fillo dunha amiga miña tuvo un accidente moi grave. Non me digas. Moi grave, estuvo na UCI. Por un patinete? Por un patinete. Atropelou, foise contra un coche e realmente estuvo moi grave. Eu creo que son moi perigosos, Tú procuras ir con calma? Sí, con cuidado, sí. Nunca tuveches ningún susto, ni ningún accidente? Hasta o momento non. Tamén hai xente que truca os patinetes, non? Para poder correr máis rápido e tal. Sí, a ver, as maniobras, eu tamén fui un pouco pequeno e fixen nas miñas coa bicicleta e tal, o sea que sei que estaba sucedendo agora mesmo, eso sí.